Grazas a Marcelo, porque se ativo perfectamente o tempo, entón seguimos ben en tempo. E a continuación será Manolo Bermejo, o que vai a falar dunha das súas paixóns, e que é a didáctica da química, entón tratará de plasmar de forma breve a utilización nunha aula do sistema periódico, atendendo a experiencia súa e a súa convicción de que esa utilización didáctica é fundamental para transmitir a química. Manolo, cando queiras. Gracias de novo por continuar aí. O que vou a intentar é contar como explicaba eu a química inorgánica na miña aula. A modo de introducción, simplemente comentar de novo o porqué da celebración na que estamos este ano. A química galega no sistema periódico xa falei con anterioridade, da química dos porqués e dos paraqués tamén, pero vou a facer unha breve reflexión sobre os porqués. Porque antes estuvo falabas ti do concepto de átomo, do concepto de elemento químico. O concepto de elemento químico na historia va cambiando ao longo dos anos. Aquí vos traigo unhas breves reflexións do que poderían ser táboas periódicas, por decir así. Non se sabía nada da periodicidade, non estaba inventado, faltaban aínda desde a prehistoria que vos estou colocando aquí. Estes son os elementos que se encontraron ao longo da historia da humanidade, pois hai 7, 8, 9.000 anos. Aí tedes os distintos elementos metálicos, os símbolos alquímicos, antes falábamos, xa eran coñecidos na época da alquimia e estaban, ademais, relacionados con motivos, como vedes aí, de tipo religioso, de tipo cultural, relacionado cos satélites, relacionado cos días da semana, como vos compuñen aí en esa táboa. Saltamos moito máis alá no tempo. Como antes decía Marcelo, se foron descubrindo elementos químicos. Eran 9 os metales desta época prehistórica, os 7 metales, o carbono e o xofre, e despois foron aparecendo pouco a pouco no medioevo outros elementos químicos. Bueno, aquí eu me refiro simplemente a outro efecto significativo deste ano. Estamos celebrando 230 anos de que Lavoisier escribiu o seu famoso tratado, a nosa Biblia, a Biblia dos químicos, o libro do que mamamos todos e que tamén, hai que dicilo, hai 10 anos foi traducido por nós ao galego, da man de Sergio e de Tolli, e o tedes a vosa disposición ese gran libro en galego. En ese libro, por primeira vez, Lavoisier intenta colocar os elementos que por aquel entón el creían que eran elementos químicos, pero fixadevos, consideraba elementos químicos a luz, o calórico, nada deso. Consideraba elementos químicos a cal, a magnesia, a varita, pero se estaba intentando, se estaba necesitando ordenar os elementos químicos. Non é hasta que chega, como comentamos xa bastantes veces, Mendeleev e Lothar Meyer, que son capaces de ordenar os elementos químicos. E os ordenan, esta xa non é a táboa que se puso con anterioridade do ano 1869, esta xa é a táboa do ano 1870, en donde ordena os elementos químicos en grupos en donde se pon xa de manifiesto a periodicidade. Xa non só os elementos químicos se poden ordenar, el os ordena por masa atómica, senón que cae na conta de que esa ordenación conduce á periodicidade, de modo que litio, sodio, potasio, cobre, rubidio, plata, teñen un comportamento moi semellante, hasta é capaz de indicar o tipo de compostos que pode formar, que vai a pasar cando reaxan co oxígeno, que composto se vai a formar. Bueno, pois todo iso lle leva a que ordenados os elementos químicos caen a conta, como antes falábamos, de que hai un elemento, o ecaboro, de que hai outro elemento, o ecaluminio, que non están. El sabe que teñen que estar, están os ocos. Anteriormente, contou Ana na súa lección, como ese encontrar os ocos levou a Mendeleev á predecibilidade da química, á predecibilidade do comportamento dos elementos e ao feito non só de coñecer algunhas das súas propiedades, sino postular que tipo de compostos eran capaces de formar. E, bueno,
en este barrido do porqué da necesidade do sistema periódico, non pode rematar sin citar a Moseley, porque Moseley xa non está habitualmente na historia. Tuvo a desgracia de que, sendo unha enorme personalidade, foi a guerra do 14 e morreu na guerra desaparecendo. Tiña escasamente 30 anos, pero anteriormente sentar a base do que é a ordenación química moderna. Hoxe os elementos químicos non están ordenados pola masa atómica que teñen eses elementos, os seus átomos, sino que están ordenados polo número atómico. Esa é a lei de Moseley, e, bueno, con eso me parecía que era necesario para colocarnos na táboa periódica actual e falar do para qué, do que realmente vos quero contar. Porque a táboa periódica o que representa é, como aí tedes indicado, a ordenación dos elementos químicos que conducen á periodicidade, que fan e permiten a predicción da existencia de novos elementos e das súas propiedades, sino que, ademais, é fundamental a hora de falar da reactividade. Que pasa cos elementos químicos? Que tipo de compostos poden formar? Por que forman compostos iónicos e compostos covalentes? Que é o que determina esa reactividade química? Para que sirven os elementos químicos? Para que sirve o sistema periódico? Bueno, pois, deso é do que me vou a parar brevemente contándovos cousas que se pode facer co sistema periódico na aula e que, como antes preguntaba unha das asistentes, non se fai na aula. Bueno, pois non sei por que non se fai, pero se podería facer. Sería unha maneira de enganchar os alumnos, sobre todo aqueles alumnos que non están interesados, que non están nada motivados pola nosa disciplina. Xogos, divertimentos, historia, construccións de táboas periódicas do máis diverso, realizar prediccións, como antes Ana vos indicou, e, sobre todo, comprensión da reactividade. Vou a seleccionar, para ser moi breve, porque isto vou a escribir, bueno, pois, como vos dixen, en esa revista de que falamos tantas veces de Enciga, no boletín de Enciga, estamos dedicando un número extraordinario dedicado ao sistema periódico, e eu escribo un capítulo no que entrarei en máis afundamento en estas ideas, e ali estades chamados a enterarvos. Pero sí contarvos, a través de 3 elementos moi distintos en comportamento químico e en naturaleza, de como con eles na aula un profesor de química inorgánica se enfrenta. Cando nos enfrentamos co caso do cloro, o primeiro que decimos é que o cloro é un elemento do grupo dos halóxenos, que ten de número atómico 17, estamos situando no sistema periódico e estamos lle dicindo que o primeiro que ten que facer é explorar a súa configuración electrónica. Ese número atómico determina unha configuración electrónica clara, precisa e determinada, porque esa configuración electrónica determina que posibilidades químicas, que posibilidades covalentes vai a presentar. Determina o seu estado de agregación, como se vai a presentar na naturaleza. Moi simplemente vou a ir analizando as situacións. Como é a súa química iónica? Porque ten esta configuración electrónica externa, ao cloro falta un electrón para conseguir a configuración do gas noble máis próximo. Pecha, por tanto, a súa capa e conseguiría unha extraestabilidade. Eso o que determina é a posibilidade da formación de química iónica. Se a súa afinidade electrónica é favorable, cloro vai a dar lugar á formación de cloruros e aparecerá na naturaleza como cloruros. Xa temos indicado como vai a estar presente o cloro na naturaleza, pero cloro ten electróns disponibles, poderá perdelos, poderá dar lugar á formación de química catiónica que vai a determinar que poda formar ou non cateós. O seu potencial de ionización. Como canto de desfavorables é ese potencial de ionización. E se a enerxía de rede do composto iónico que se vai a formar é favorable para compensar ese factor, ese valor desfavorable do seu potencial de ionización. Pero a configuración electrónica dicenos moito máis. Dicenos que o cloro ten electróns desapareados. Se ten electróns desapareados, poderá
cando se encontre con o átomo de outro elemento químico que teña tamén electrón desapareados, dar lugar á formación de enlaces. Que acontecerá cando o cloro este na presencia de outro átomo A que tamén ten electrón desapareados. Si a enerxía desos orbitales é moi próxima, si os electróns se poden compartir, vaise formar o enlace. Desde aí por que se vai a formar o cloro. E estamos a dicindo que o cloro vai se presentar como un átomo, como unha molécula diatómica. Non, estamos dicindo que ten esa posibilidade, pero a súa reactividade, como decíamos antes, pode leválo a transformarse en haluros. Pero o que sí decimos é que o átomo de cloro, se se une con outro átomo de cloro para dar a molécula, a estructura que vai a ser é unha estructura dunha molécula diatómica, quase circular, como un balón de rugby, que terá un momento dipolar determinado, que poderá interaccionar cas moléculas veciñas por forzas de Van der Waals, que o cloro vai a estar en estado gaseoso en condicións normales. De existir, de telo, de alguna forma preparado, estará en estado gaseoso, pero tamén poderá formar compostos con hidróxeno, con aqueles átomos ou sistemas radicales orgánicos que teñan electrones desapareados, e así vamos vendo como sigue aparecendo a química do cloro, que compostos nos vamos a encontrar, e vamos adiantando como se van a poder preparar, que camiño debemos seguir no laboratorio para preparar esos compostos. E como será a covalencia co flúor? Cloro poderá reacir con flúor? E se reaxe con flúor, o enlace será covalente ou será iónico? E se forma compostos covalentes, cal será a estructura, a hibridación que necesita? Poderá formar o heptafluoruro de cloro? Se forma o heptafluoruro de cloro, que hibridación necesita conseguir? Estamos indo de novo á configuración electrónica externa. O cloro só ten un electrón desapareado. Pero pode desaparealos. Pode facer o xogo de promocionar electróns os orbitales D do mismo número cuántico principal que ten desocupados e dar lugar a hibridación do tipo 3s P3D3. E así chegaríamos a ter 7 electróns desapareados en híbridos sp3d3. E podería dar lugar a formación de enlaces covalentes se a enerxía deses 7 novos enlaces compensa as enerxías necesarias para realizar a promoción dos electróns ao estado de valencia e a hibridación correspondiente. E estamos dicindo que o heptafluoruro de cloro poderá existir. Na aula poderemos despois falar da súa estabilidade termodinámica ou non, de cales son as súas propiedades. Xa empezamos a ver como vai a ser a súa estructura, unha bipirámide pentagonal. É a forma máis regular de colocar os 7 átomos de flúor no entorno de cloro. E que pasa cando xoga o cloro co oxígeno? Que tipo de química vai a formar? Poderá formar química iónica ou a súa química será covalente? O oxígeno ten de configuración 2s2,2p4, ten 2 electróns desapareados, pode utilizar 2 electróns na formación de enlace. Cando interacciona con cloro, vai non facer. O oxígeno pode formar un heptóxido de cloro. Caben 7 átomos de oxígeno no entorno de cloro? 7 átomos de flúor, sí, porque son pequeniños. 7 átomos de cloro con moita máis dificultad porque son máis grandes. E ademais o cloro o oxígeno, como decíamos, ten tendencia a formar enlaces dobles, vedes? Ten tendencia a formar 2 enlaces co cloro. Se o cloro ten electróns disponíveis, poderá formalo. De aí nos vai a aparecer a estructura que teñen os oxácidos de cloro, correspondiente á compartición de electróns do oxígeno con cloro. E chegamos á conclusión de que a estructura máis grande que vai a poder dar é unha estructura tetraédrica, formando híbridos sp3d2, sp3. Como vedes aí, se forma 4 híbridos sp3, os 7 electróns ten que colocalos en eses orbitales. 3 orbitales teñen 2 electróns
E un orbital ten un electrón. Se forma 4 enlaces, como van a ser os enlaces? Como vedes, con un alto grado de multiplicidade. A estructura do perclorato determina un orden de enlace de 1,75, un enlace sencillo e 3/4 dun enlace pi. E poderíamos seguir falando dos outros os ácidos de cloro. Bueno, cambiemos de elemento. Sabemos como podemos xogar. E iso podemos facer con todos os elementos. Saltemos ao nitróxeno, que ten unha configuración diferente, que está en outro grupo. Como vedes, o primeiro que analizamos, como sempre, é a configuración electrónica. Nitróxeno está no grupo 15, ten de número atómico 7, os electróns externos son 2s2, 2p1 máis 1 máis 1, e iso cambia o contexto de cloro. Como será a súa química iónica? Como será a súa química covalente? Que tipo de compostos vai a formar? Serán como os compostos de cloro ou o cambio de configuración, cambio de posición no sistema periódico, determina cambio de composición na súa química? Os compostos serán diferentes? Pois, se empezamos por analizar a química iónica, estamos no mesmo nivel que en cloro. Bueno, en cloro era máis doado ganar ese electrón para conseguir a configuración de gas noble próximo. No caso de nitróxeno, non. Comprelle ganar 3 electróns. Son 3 as afinidades electrónicas que ten que poñer en xogo. A estabilidade destes hipotéticos nitruros virá dada pola enerxía de rede do composto que se forme. Vai a ser esa enerxía de rede a que poda ou non compensar os factores desfavorables do ciclo de Bohr-Haber, como sabedes. E a química catiónica? Será factible? Non será factible? Vai a depender de novo, como falábamos antes, do potencial de ionización. E a química covalente? Configuración electrónica nos dice, hai 3 electrones desapareados. Pode formar 3 enlaces. E como serán eses enlaces? Dependerá do átomo que teñamos enfrente. Que sucede se ese átomo é outro átomo de nitróxeno? Vos decatades, temos un átomo de nitróxeno en estado gaseoso ideal, independiente, e de repente se acerca outro. Cando cheguen a unha distancia suficientemente próxima, van a interaccionar. Van a interaccionar se a posibilidade de formación de enlaces conduce a un estado enerxético máis favorable. No caso do nitróxeno, se 2 átomos se unen, dado que teñen cada un 3 electrones apareados, van a poder dar lugar á formación dun triple enlace. Un enlace sigma e 2 enlaces pis. Pero isto que significa? Significa que a molécula de dinitróxeno son de novo 2 átomos enlazados, fortemente enlazados. Mirade o que significa ese triple enlace. Gran inercia. Por eso o nitróxeno está no aire e non reaxe con ninguén. Hai que forzar extraordinariamente a rotura deses enlaces para chegar á formación de compostos químicos. Pero en canto a súa naturaleza, vai a ser unha molécula estable, moi estable, con unha difícil interacción cas moléculas veciñas. Por eso as interaccións de Van der Waals van a ser moi baixas. E o estado de agregación vai a ser gaseoso. Van a estar en condicións normales como gases, como está na atmosfera. E que pasará se interacciona con átomos A, que teñen un único electrón desapareado? Poderá compartilo? Claro, poderá dar lugar á formación de enlaces con 3 átomos de A. Pode ser o hidróxeno, poden ser os halóxenos, poden ser radicales orgánicos, e así empezan a aparecer os compostos químicos que despois na aula teremos que estudiar cos alumnos. Así damos conta de como se forma o amoníaco, de como se forman as aminas, de como se forman os haluros de nitróxeno. Estamos vendo da súa configuración electrónica como emana toda a química destes átomos, destes elementos que integran o sistema periódico. Pero que compre facer no entorno de nitróxeno para que se consiga esa estructura?
Esa estructura é o resultado de que os tres electróns desapareados se poden utilizar en orbitales puros, P, e entonces os enlaces serían de 90 grados. Cada átomo de hidróxeno estaría a 90 grados colocado do outro. Sin embargo, eu non pintei a estructura como angular, senón como unha estructura derivada dun tetraedro, porque o que fai o nitróxeno, a igual que comentábamos no caso do cloro, é hibridar, é poñer en xogo os electróns, promover os electróns da súa configuración inicial, ao que chamamos estado de valencia, de modo que podan formar híbridos, como vedes aí, sp3, 4 híbridos sp3. Un deles que ten un par electrónico solitario. Vedes por que coloco aí ese par electrónico solitario? E os outros son os tres enlaces correspondientes a os enlaces que se forman co átomo A. E a estructura é unha estructura piramidal e ten un momento dipolar e vai a poder dar máis interaccións cas moléculas veciñas e, en consecuencia, xa pode que non este en estado gaseoso. Ou se está, como é o caso do amoníaco, relativamente fácil é transformalo en líquido, licualo. E seguimos xogando. E que pasa cando o nitróxeno interacciona con outros elementos do sistema periódico que, en lugar de ter un electrón desapareado, teñen varios? Que pasa cando interacciona cos elementos do primeiro período corto? O xogo leva a que temos que recuperar a posibilidade de que o átomo de nitróxeno pode formar máis híbridos que sp3. Pode formar híbridos sp, pode formar híbridos sp2. De que vai a depender? Vai a depender de como fará o nitróxeno para, interaccionando co átomo veciño, dar lugar ao composto de máxima estabilidade. E para elo ten que formar enlaces múltiples, formará enlaces múltiples. Vedes o que poño aquí de recordo? Para os que fuchedes alumnos meus, diferentes óxidos de nitróxeno con diferente disposición estructural, hai nos lineales, hai nos angulares, hai nos lineal-angular, como consecuencia de que a interacción de nitróxeno con oxígeno leva á formación daqueles enlaces que a multiplicidade precisa para conseguir a máxima estabilidade. E que de que respecto da catenación? Porque tamén, simplemente inspeccionando a configuración electrónica e a posición dos átomos no sistema periódico, podemos ir falando de cal é ou que tendencia teñen os átomos a catenar. Sabido é que a química do carbono é a química da súa catenación. Toda a química orgánica é a química dos enlaces carbono-carbono. Carbono ten 4 electróns na súa estructura externa e utiliza os 4 electróns na formación de híbridos. sp3, sp e sp2. Pero preferentemente sp3 dando lugar a toda a cadea dos hidrocarburos saturados. Pero tamén pode formar sp2 e forma as olefinas e forma. E dá lugar á combinación co hidróxeno e co oxígeno e co nitróxeno. E aparecen as amidas, e aparecen os aminoácidos, e aparece a química da vida. Como consecuencia de que carbono ten unha gran tendencia a catenar. Bueno, e nitróxeno? Pode nitróxeno catenar exactamente igual que o fai carbono? Todos sabedes que non. A química de catenación de nitróxeno é tremendamente reducida. Algúnas acidas, a hidracina, o N2H2, media dúcia de compostos. Por que non catena nitróxeno? E si catena carbono. Eso non lo dice a configuración electrónica que ten o nitróxeno. Nitróxeno, para catenar, queda con un par electrónico solitario que vai a repulsionar cando catena ca molécula veciña, desestabilizando ese enlace, facendo que sea moito máis difícil a estabilización do composto. Bueno, xa non entro máis en eso, porque senón teria que tamén recordarvos que lle pasa ao oxígeno. Cando pasamos ao oxígeno, cal é a catenación do oxígeno?
dioxígeno, ozono, oxazono. E despois podemos falar do peróxido de hidróxeno. E punto final, non temos máis. Porque no oxígeno, sobre cada átomo de oxígeno, hai agora 2 pares electrónicos solitarios que poden repulsionar co átomo de oxígeno veciño cando se produce a catenación, desestabilizando o sistema. Vedes como nos enseña o sistema periódico a xogar ca configuración electrónica de cada átomo e ir deducindo a súa química? E xa para rematar, o manganeso. O manganeso é un átomo moi querido para todos nós e para moita xente porque a base da función clorofílica. O fotosistema PS2 son, como sabedes, compostos de manganeso. Pero, que podemos decir da química do manganeso? Como podemos leer a súa configuración electrónica e, a partir de aí, construir a súa química? Vou a referirme só aos compostos máis simples, pero para que entendades como aparece a química do manganeso e comparala ca química do cloro, porque se observades, a configuración electrónica de manganeso e cloro é moi parecida. Ambos os dous teñen 7 electróns externos. Non están nos mesmos orbitales e iso vai a marcar a diferencia. De novo, a posición no sistema periódico marca a diferencia entre eles e permite entender a formación da química, a formación dos compostos químicos de cada elemento, porque, claro, mirade que a configuración electrónica implica que, de entrada, manganeso é 3 de 5, 4S2. Cloro era 3S2, 3P5. Aquí o que temos é orbitales D utilizados na formación de química. E como se comportan eses electrones nos orbitales D? Que é o que marca no comportamento esa distinción configuracional. A diferencia vai a estar en como utilizar eses orbitales. A diferencia vai a estar en que, no caso de manganeso, os orbitales 3D, 4S e 4P son dunha enerxía moi parecida. E se pode utilizar con facilidade en procesos de hibridación e de promoción dos electróns ao que chamamos o estado de valencia. A consecuencia cal é? A consecuencia é que eses 7 electróns se poden utilizar con moita facilidade na química. Van a xogar extraordinariamente na química. E como se manifiesta eso? Mirade como se manifiesta no que chamamos a variabilidade de valencia. Manganeso forma composto en todos os estados de oxidación, desde os negativos, química organometálica na que non me vou a referir, hasta os positivos. E recollo aquí os máis interesantes, permanganato, pero tamén os manganatos en estado de oxidación 6 e 5, a química do manganeso 4, 3 e 2, tanto dos óxidos como dos haluros, e o comportamento que vai a derivar desa configuración, desa formación de compostos. Os compostos en estado de oxidación elevado son oxidantes e acídicos. Os compostos en estado de oxidación máis baixos son reductores e básicos. E sigue salindo a química, porque estou falando da variabilidade de valencia, do que enriquece extraordinariamente a química do manganeso. Pero temos outro paso máis. Todo o mundo sabe que o manganeso é un metal. E por que está en estado sólido? E por que é metálico? Se cloro estaba gaseoso e aparecía na natureza como haluros, por que manganeso, que ten, decimos que o mismo número de electróns, está situado noutra posición do sistema periódico, pero ten un comportamento químico radicalmente distinto. Dunha maneira moi breve. A química iónica, bueno, pois digamos que
como a todos os metales. Ten electróns que pode perder, pero tamén pode ganar electróns. Só que aquí o fai efectivamente. Os carbonilos metálicos son compostos de manganeso en estado de oxidación negativo. E en estado de oxidación positivo, a química de manganeso 2, de manganeso 3, de manganeso 4. Pero, insistimos, e o estado de agregación? Por que está sólido? Porque esa configuración electrónica do manganeso determina que os electróns están en orbitales de enerxía moi aproximada. E que sucede cando o manganeso está en estado de gas ideal? Cando os átomos de manganeso están totalmente aislados, sin interacción cos veciños. A configuración é esta que decimos aquí. Pero non é esa cando interaccionan entre sí. Mediante a química do cloro, a decir que o cloro pode interaccionar para dar lugar á formulación dun enlace covalente. E que nitróxeno podía tamén interaccionar para dar lugar a unha formación de un triple enlace que determinaban o seu estado de agregación. E en manganeso, cando en estado gaseoso ideal os átomos de manganeso empezan a aproximarse, os orbitales atómicos vanse transformar en orbitales moleculares. Si teñen a mesma enerxía, son átomos iguales. Si teñen a mesma forma, son átomos iguales. Poderán dar lugar á formación, transformar os orbitales atómicos en orbitales moleculares. E como son eses orbitales moleculares? Cando son dous átomos os que interaccionan, nada, moi simple, un orbital simalazante e outro antienlazante. Unhos orbitales derivados de P en enlazante e outros en antienlazante. Unhos orbitales derivados de D en... Pero, e cando temos un mol de manganeso? Cando temos 55 gramos de manganeso? Que pasa cos orbitales moleculares? O que hai é un mol de orbitales D, un mol de orbitales S, que se van a combinar para dar N orbitales moleculares e N orbitales enlazantes e N orbitales moleculares antienlazantes. Pois decatades do que estamos a falar. Xa non son dous orbitales, xa non é como o enlace covalente 3, 4 orbital, non. Agora falamos do número de Avogadro de orbitales. 6,02 por 10 elevado a 23 orbitales enlazantes e outros tantos antienlazantes. E todos eses electróns se van a poder colocar neses orbitales moleculares. E cal é o resultado? O resultado é un continuo de enerxía, o que chamamos unha banda de conducción, o que chamamos o enlace metálico. Por eso o manganeso está como un metal. O enlace metálico aparece como consecuencia da súa configuración electrónica. Todos cantos teñan esta configuración, o sodio, o potasio, o escandio, todos van a estar sólidos, porque van a ter a posibilidade de promocionar os seus electróns a eses orbitales moleculares. Bueno, e preguntas que quedan no aire para que os que querades vos dedicades a traballar un pouco máis, a recordar o que vos contaba hai anos, e como serán os saluros de manganeso? Serán como os de cloro? Poderá o manganeso formar heptafluoruro de manganeso, hexafluoruro, pentafluoruro? De que vai a depender? Porque xa estamos dicindo que o manganeso pode promocionar con facilidade os seus electróns a estado de valencia e dar lugar á formación de orbitales para enlazar, orbitales covalentes. Por tanto, podería formar heptafluoruro de manganeso, pero caben 7 átomos de flúor. Caben ao redor dun átomo pequeno como o manganeso. Se non caben, non se poden colocar. Se as forzas repulsivas son máis importantes que as atractivas, o sistema non evoluciona. O sistema sempre evoluciona de modo que se consigue a maior estabilización enerxética. Non van a poder existir heptafluoruros, non caben. Non van a poder existir
esa flor non caben. E en todo caso falaríamos de que lle pasa o fluoruro de manganeso, pero que eso queda aí para que o miredes pola vosa conta. E con cloro, cos outros haluros, pois podemos seguir por extensión. Se cloro é máis grande que flúor, caberá menos. Xerará máis repulsións, desestabilizará máis o sistema, non poderá chegar a estados de oxidación tan altos, non poderá formar ni siquiera pentacloruro. E se existe o heptafluoruro, como serán os orbitales? Como ten que facer manganeso para dar lugar á formación destos hibridaciones tan altas? Bueno, pois xa dixemos que heptafluoruro e hexafluoruro non poden existir, pero mirade as distintas hibridacións a que podería dar lugar. En principio, podería chegar a utilizar 9 orbitales, 5D, 1S e 3P, e podería colocar no seu entorno, teóricamente, hasta 9 átomos. Non pode. Bueno, non pode manganeso, pero irenio, que está no mesmo grupo, e ten a mesma configuración. E en borio, que está máis abaixo, como víades antes na táboa. Bueno, todos sabedes que existes enearrenatos. Os enearrenatos son compostos de renio con hidróxeno onde hai 9 átomos de hidróxeno ao redor do átomo central. Queda para outro día. Para rematar, e a química co oxígeno que? É igual que a de cloro? Se cloro formaba percloratos, manganeso fará igual? E se fai, como son os seus orbitales? Porque, claro, cloro tiña sp3. Os orbitales de cloro non os utilizaba. Aquí, a configuración é D3S. Siguen sendo orbitales híbridos, siguen sendo disposición tetraédrica, sigue tendo orbitales manganeso desocupados para aloxar electrós. A estructura de permanganato é como a de cloro. A estructura do heptóxido de manganeso é tamén como a correspondiente de cloro. E por que o permanganato é coloreado? Eso non lo explica a estructura? Bueno, xa vos din bastante a paliza. Queda no aire. Seguides traballando sobre eso e algún día contestamos. Gracias por aguantarme. A edad non perdona, amigo, a edad non perdona. Non perdona. Máis cousas. Bueno, pois seguimos pola tarde ás 4, vamos a cambiar de rexistro, vamos a ampliar o rexistro, vamos a falar, bueno, de como se enseñaba a química en Galicia na época de Casares na Universidade de Santiago, vamos a falar de como se divulga a ciencia hoxe. Como vos decíamos pola mañán, Manol Vicente vai a falar desde o seu programa Efervescencia canto fai para divulgar a ciencia na sociedade. Vamos a falar dun elemento químico singular, o mercurio. Podíamos falar do wolframio, pero tamén o mercurio é un elemento típicamente español. Somos os produtores máis grandes do mundo todavía mercurio, desde a época dos romanos. Almadén sigue estando aí. O método de Patio para traer o ouro e a plata desde as Indias, desde México, se utilizaba precisamente, se pudo inventar polos españoles para transportar mercurio e plata en lingotes. Bueno, de eso falaremos e, como non, vamos a rematar con unha explosión musical que esperemos que vos guste moito. Bueno, gracias por aguantarnos e hasta pronto.